Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Hoxe acompáñanos Inma López Silva, que ven a presentarnos o seu último libro, que non ten unha voz fascista. Bueno, benvida Inma, e contanos un pouco, como de esta idea de escribir sobre a túa familia e sobre unha parte da familia que normalmente non se escribe? Pois, bueno, xorde en realidade de como tomo conciencia a partir dunha conversa familiar. Bueno, na miña casa, evidentemente, todos sabíamos o que era meu avó, era un alcalde do franquismo, morreu sendo eu moi pequena, pero ante todo o meu avó era mestre porque ademais fora o mestre de meu pai e todos os meus tíos, claro, daquela, pues, iban á escola co pai e todo iso. Entón, un día, nunha comida familiar, un dos meus tíos contou que o meu avó estivera escondido en agosto do 36. Entón, a min aí saltaronme todas as alarmas, porque como podía ser que unha persoa que fora case 3 décadas alcalde do franquismo, un suposto falanxista, digamos, como podía ser que estivera agachado en xullo 36? É dicir, que tiña que ocultar máis alá do simple feito de ser un mestre da República, non? Porque, bueno, é certo que aquel xa en sí mesmo era un motivo para ter medo e probablemente para agocharse, pero a min deu unha sensación de que ele era o suficientemente cabal como para decatarse de que se non fixera nada, se non tiña ningunha outra cuestión, pois non había motivos. Entón empecé a indagar na historia familiar e co que me topei foi con a chea de silencios, como en todas as familias, e en realidade, bueno, pois con unha construcción dunha vida, non? É dicir, o meu avó, de alguna maneira, estaba chamado a ser o que cortou, que é case como unha metáfora deste país, non? O que cortou a guerra civil e a dictadura, e de algún xeito el se disfraza, igual que este propio país, para ser outra cousa e dese xeito sobrevivir, non? E iso é o que conta este libro. Neste libro é unha historia familiar, pero é unha historia case colectiva, non? De Galicia, onde todos nos podemos sentir un pouco identificados. Sí, o libro pretende iso na medida en que eu creo que a literatura ten esa capacidade, non? Esa capacidade para facernos imaginar outras opcións posíveis e sobre todo apropiarnos das historias, en principio das historias de ficción, pero tamén da realidade, se a tratamos como unha ficción. Entón, a mí me daba a sensación de que faltaba unha parte da nosa análise da memoria histórica, non? Que era toda esa grandísima maioría, non? Que non se pronunciou, que non fixo nada, que simplemente foi tirando, non? É certo que nos rescatamos desde a literatura, eu mesma o fixen, a parte máis heroica, máis épica, non? Que é a que nos grandes argumentos de novela, pero claro, Galicia é xusto o contrario, non? En Galicia non houbo guerra, foi unha zona de retagarda e, polo tanto, de represión, dunha fortísima represión desde o primeiro momento. E, polo tanto, creía que esa era a parte, non? Que compría, que xa toca, non? Facer esa memoria que eu creo que a que nos afecta a gran maioría das galegas e dos galegos. E nese sentido que quixen que fose representativo o libro. Porque non hai nin bons absolutos nin malos absolutos neste libro, non? Porque na realidade moi poucas veces hai bons absolutos e malos absolutos, todos temos matices por sorte, non? E tamén creo que por iso non nos adoita gustar as historias demasiado maniqueas, non? Nos parecen infantís, etc. A realidade é moito máis complexa e precisamente dunha realidade complexa xorde un país tan complexo como o noso, non? Que non foi capaz de rescatar a memoria dunha forma razoable, que non foi capaz de romper os silencios incluso 40 anos máis alá de rematada a dictadura de 40 anos, non? É dicir, levamos 80 anos, creo eu, sendo herdeiros dun trauma e da propia complexidade, non? Que xeneran os traumas. E por iso, bueno, este libro pues trata de poñerse aí, non? Nese matiz. Bueno, aparte de falar desa época, tamén o comeza, sobre todo, fala da migración, non? Algo que marcou a Galicia 100% e que leva, bueno, que é importante. Sí, porque a emigración está de forma periódica, non? En Galicia. Eu falo da primeira vaga da emigración, que é a de fins do 19, que é a que marca a miña avoa, non? É dicir, moitas veces vemos as nosas avoas como mulleres
a maior parte de nós os vemos como mulleres da dictadura, pero en realidad eran mulleres da República, polo menos na miña xeración. Eran mulleres da República, sí, pero educadas, ademais, moitas delas, no espírito co que volvían os emigrantes, non? Que os que, como os pais da miña avoa, tiveron a sorte de facer diñeiro e poder volver, pois volvían, claro, cargados do mundo que viran, non? En Bos Aires, concretamente, que era unha cidade absolutamente moderna, dinámica, como podía ser París naquel momento, ou Cuba, non? Que tamén a Habana era un lugar fascinante, que ainda se ve agora mesmo, non? Como era a Habana do século XIX, non? Desde logo moitísimo máis avanzada e libre que a Galiza da mesma época. Entón, claro, a mí me parece moi interesante ver como as distintas vagas migratorias deste país tamén van marcando, non? A educación que se lle dá a determinadas xeracións, non? Pasou nese momento, pasou uns anos despois, non? E pensemos que precisamente da volta dos emigrantes dese momento se xera en boa medida o tipo de cultura, non? A cultura dos homes de nós, a cultura do teatro dos anos 20, 30, é unha cultura aprendida, non? Nas vagas migrantes. Igual que nos marcou a xeración dos meus pais, por exemplo, os marcou todos eses amigos emigrados a Alemanha e a Suiza, ou a nosa xeración xa, as nosas compañeras e compañeiros que tiveron que ir a investigar a Estados Unidos, ou os que tiveron que ir a traballar a Canarias, non? Quero dicir, que creo que non sempre somos conscientes de en que medida a migración, máis alá das consecuencias socioeconómicas que sí que están moi analizadas, pois marca os nosos usos, as nosas vidas, as nosas relacións coas persoas, non? As nosas relacións cos países tamén. Bueno, ademais aquí tamén hai as relacións entre as xeracións, non? Porque bueno, é unha novela que presentas como unha novela biográfica, o sea, real, pero con moitos toques ficticios, pero onde ti tomas a palabra e faz saltos, non? Faz saltos de, bueno, pois, da actualidade aos teus avós, tomas como unha voz protagonista. Sí, porque eu considero que a memoria só ten utilidade se serve para o presente, non? Para xa non só, bueno, o consabida aprendizaxe do pasado para non repetir os erros e todo iso, por suposto que tamén, claro, sino tamén porque eu creo que a memoria implica saber identificarnos, non? Con quen fomos, quen somos e quen queremos ser. Desde esa perspectiva, creo que o exercicio puramente historicista ten pouco sentido se non somos capaces de ancoralo coas nosas necesidades e preocupacións do presente. Entón, pareceume case como un exercicio, non? Literario e que ten unha certa graza para a intriga da propia obra, pois colocalo co meu propio presente, non? Como eu como autora que está indagando no pasado, pois me atopo con como esas cousas sobre as que reflexiono tamén teñen unha cabida, non? No meu día a día de muller que busca os documentos, de muller que chega á súa casa e se atopa con que toda esa memoria e todo ese traballo, non? Político e literario se verte sobre o día a día, non? Da construcción da parella, da construcción da casa común, etcétera, etcétera, non? Entón, bueno, parecíame que era unha boa maneira de colocar, non? Esa ancoraxe co presente. Bueno, xa para acabar, eu quería preguntarte de onde sacas o tempo? Porque, a ver, de onde sacas o tempo porque publicas regularmente, o sea, eres profesora, tes unha familia, como organizas? Pois organizándome moito. A ver, son moi constante na escrita, tamén é verdade que estes libros, contra o que moita xente poida pensar, creo que, e ti que és xornalista me vas a entender, se escreven moito máis rápido do que, polo menos eu, escribo unha novela. Quero dicir, son libros que están moi apegados á crónica, á actualidade, a unha forma de escrita que creo que logo tamén se nota na forma de lectura, non? A unha forma de escrita moito máis áxil que tamén implica pois unha certa rapidez, non? Sabes o que queres contar, tes clara a perspectiva, sabes canto tempo en realidad che pode levar facelo e como tes todos esos datos tan claros, aproveitas moito mellor os tempos, non? Entón, o que nunha novela non poderías escribir en 20 minutos, nun libro deste tipo sí que o escribes, non? Entón, por iso, eu creo que tedes
esa sensación de que, claro, sí, é certo, son moi constante, escribo, teño libros, non, cada certo tempo, pero alterno novelas con este tipo de libros, non? As novelas lévame moitísimo máis tempo, é dicir, a mí unha novela me pode levar tranquilamente 3 anos, non? Precisamente tamén por ese día a día, non? No que, bueno, hai que sacar os mínimos momentos para escribir e tamén para descansar, e como ben sabes, a demanda de nenos pequenos e sobre todo o ritmo que obrigan os nenos pequenos, manualidades do colexio, prepara merendas, levas cumpres, ese tipo de cousas come moitísimo tempo que non son estritamente atención a elas, non? Que eu creo que iso é que máis nos amola, non? Que é unha dedicación que non se traduce para nada no trato cos teus fillos e fillas. Entón, bueno, creo que como facemos todas, apañándome moito e quitándolle o sono. Hai unha cosa que me quedou pendente. Que te deu esta novela a ti? O sea, unha vez acabada, que decidiches dela? Pois recibo unha cuestión moi satisfactoria, que é a xente que, bueno, como falábamos antes de comezar fora de antena, a xente que a raíz da lectura lembra cousas, non? Ou se percata de cousas. E, bueno, xa non digamos tamén a xente que, bueno, a miña propia familia, non? Que agradece de alguna maneira ese rescate da figura do meu avó, non? Que non era exactamente un falanxista, que, bueno, que creo que merecía, non? Ser lembrado cos matices, non? Dos que falábamos antes. E logo, pois, toda a xente que o lembra gracias a isto, non? Outro día quixemos conscientemente coa editorial que a primeira presentación, e casi única, fixemos solo a de Vigo, ademais desa, fose en Melide, non? Que é un pouco a vila de referencia do libro, quixemos que fose ali porque, bueno, entendíamos tamén que era unha forma de homenaxe a él, non? A súa figura. Entón, bueno, foi moi emocionante porque estaba cheo de xente, eu xa non teño un vínculo tan próximo con aquilo, non? Entón, estaba cheo de xente que realmente lembraba o meu avó e que querían ir a ver que se falaba del, non? E a partir de aí, bueno, pois, houbo persoas que puxeron os cadernos da escola, non? Que puxeron fotos nas redes sociais dos cadernos da escola que fixeron cando eran alumnos del, non? Persoas que a raíz de determinadas anécdotas do libro lembraron cousas ou corroboraban cousas que se contaban aí, e eu creo que iso é o máis emocionante, non? Que me está dando ese libro, bueno, aparte da satisfacción de que meu pai e os meus tíos, pois si, se vexan aí reflectidos e sobre todo vexan reflectido o seu pai. Bueno, pois que non tivo un avó fascista, unha novela moi recomendable, sobre todo para os galegos, para todos, pero para os galegos, para coñecernos un pouco mellor. Moitísimas grazas, Inma, por estar aquí contándonos isto. Moitas grazas.